A USC e a Consellería de Sanidade presentan a cátedra que estudará o impacto dos factores ambientais na saúde da cidadanía galega. Esta mañá, o santiagués Colexio Fonseca acolleu a presentación institucional da nova Cátedra de Saúde Ambiental, iniciativa que xorde da colaboración da Consellería de Sanidade e da Universidade de Santiago de Compostela. No acto participaron o reitor da USC, Antonio López, e o conselleiro de Sanidade, Antonio Gómez Camaño. O titular do Departamento Sanitario puxo en valor a creación desta cátedra, xa que afirmou que contribuirá a medir con precisión o impacto crecente dos factores ambientais na saúde pública. Trátase dun proxecto que se aliña totalmente cos obxectivos da propia Consellería de Sanidade, que pasan pola prevención, a promoción e a protección colectiva da saúde dos galegos. E, ademais, reforza a colaboración entre a Administración Sanitaria e a Universidade de Santiago, sin dúbida unha viga maestra do edificio da nosa sanidade pública. Incidiu en que só dende o coñecemento se pode mellorar o cuidado da saúde da cidadanía, o que require fomentar a docencia, a investigación e a difusión dos coñecementos. Isto será posible grazas ao programa de actividades da cátedra, que se centrará en buscar activamente novos riscos, factores emerxentes ou contaminantes ambientais que poidan implicar un risco para a saúde, realizar cursos, seminarios e actividades académicas que axuden a difundir o coñecemento e a práctica da saúde ambiental. E, por suposto, fomentar a colaboración entre a Universidade de Santiago, os sectores profesionais e a Consellería de Sanidade no ámbito da saúde ambiental. O proxecto contribuirá, ademais, a diminuir a carga de enfermidades e identificar novas ameazas que logo se incorporarán aos sistemas de vixilancia de saúde pública.